Nunhas datas moi especiais, estes dous cadros do lucense Jesús Rodríguez Corredoira súmanse a outros 16 da colección do Museo Provincial de Lugo a doazón ven a seguir esa trayectoria de impulso femenino que hai en toda a rede museística, conmemorando precisamente o décimo aniversario de Thor, polo tanto da, da rede tamén, fanse nos chegar unha doazón de dos retratos femininos que ademais ven doada por, por unha muller. E non unha muller calquera. Saben quen é Soledad Varela Ortega? Esta muller que é neta de Ortega e Gasset, súa mái era a única filla de, de Ortega e Gasset, a fundadora da, da Fundación Ortega e Gasset, eh, e a mí me gusta destacar eso porque porque cando alguén che dá algo, o sea, non é que che dé un obxeto, che está dando algo de seu. A presentación tivo lugar na sala corredoira, onde se expoñen algunhas das súas obras de maior renome. Oxe, se si queremos facer, dende o punto de vista didáctico, un repaso o que foi o retrato en corredoira, temos que vir a Lugo. O seu talento era evidente incluso dende os seus anos máis mozos algo que a Deputación de Lugo soubo ver. Xesús Corredoira foi becado cando tiña na súa adolescencia con 14 anos e foise a estudar a Madrid. Ali entrou en contacto con grandes pintores como pudo ser Zuloaga, dos cales recibiu importantes influencias. O pintor exhibiu os seus cadros en lugares como Bos Aires ou Nova York. Agora, gran parte da súa obra reside entre estas catro paredes para desfrute dos lucenses.